estivemos a Góstele en o descanselo, nosa verdade que moi a Góstele tamén, estábamos pensando aquí en tras en que día tan senlleiro e importante é hoxe, non? E que reflexións tan gorenciosas estamos tendo aquí en sobor de alfombra azul, e tamén en esa xonrada que é un denantes de un despois. Que curioso, non? Oxe, que é curioso. A xonrada de hoxe de reflexión é denantes de un despois, que é mañá. Que de, é curioso porque me dixeron aquí a xente da organización, non? Xente moi senlleira, moi entrequelutrante, que esta alfombra realmente é unha alfombra que tives azul, pero é como o galo de Barcelos, en función da xente que sube, modifica de cor ideolóxicamente. Por exemplo, sube. Ves? Do Pepe Raído. Ben, continuamos. En todo caso, máis alá das disoñancias que pode haber a nivel ideolóxico e político e que mañán se xunguirán, evidentemente, nas furnas, hai algo que nos ten que xunguir, ¿no? Porque é moi, moi dramático si todos, cada quen, ten unha mañeira de pensar e de cavilar, non? De seu, evidentemente, isto é un chiringao, ¿no? Entón, evidentemente, ten que haber algo que nos xunga a todos os nóscolos, non? Que é a moñarquía. Evidentemente, aí é onde quería chegar, ¿no? Imaxiñai de que houbera dúas moñarquías, ¿no? Claro. O había as novas moñarquías, que vela, non? Efectivamente, sería... evidentemente, o moñarquía bipartidista, moñarquía tal, non sei, aí ten que haber unha, non? De aí ven moño, non? Que dicíamos antes, moñólogo, un que fala, moñarquía, un que non? Evidentemente. Ben, é por iso que nos queremos celebreixar a moñarquía máis próxima que temos, que non deixa de ser outra que a moñarquía pois, dos Borbóns, non? Unha familia da que somos moi amigos, nos éramos moi amigos xa do rei do rei. Do pai deste, non? Do pai deste que desde que está, que regenta ben, tampouco imos a decir que non, non? O que pasa é que, bueno, non tiña aquel saber estar, aquelas festas que nos tíamos con Juan Car, Temos lo pasado. Que lo pasábamos, que las cacerías, ben, cocaína. Bueno, co que había, ¿no? Co que había, amañabas unha festa, dale, dende logo era un rei. Bueno, é mérito, no, porque sendo rei. Sí. Eso non é fácil, pero no, entonces, a verdade que sempre saímos moito o quítele de defender a esta familia de xente ben, non? Especialmente a unha persoa que xa non está hoxe tanto no candelabro como estaba noutros tempos, non? Unha muller que nos decimos sempre que é unha muller moi especial, non? Casi diríamos dunha educación especial, non? Que é a Infanta Elena, a quen lle enadicamos fai moitos anos esta cantareliña que fala un pouco do amor, non? E da beleza. E da beleza. E ademais dun amor real, non? A infanta Elena. Infanta Elena, infanta Elena, canto podo dicir de ti. Infanta Elena, Elena, Elena. Cando eras nena, eras moi pequena, e xa daquela tiñas unha fermosa melena. Elena, infanta Elena. Imos todas. Infanta Elena, infanta Elena, canto podo dicir de ti. Infanta Elena, Elena, Elena. Logo foches medrando, fuches cambiando, foiches saindo peito, as cadeiras ancheando. Elena, Elena, Elena. Todas. Infanta Elena, infanta Elena, canto podo dicir de ti.
Infanta Elena, Elena, Elena. Qué familia tan chula, qué familia tan linda. Una tarta, dos Borbón, Selena, ti eres la quinta. Elena, Elena, Elena. Con todas las bóscolas, con todos esos bóscolos, Alba Mancebo. Ah, pero ti normalmente falas así. Notase moito que esa rapaz é castelán falante e que forzo o acento nos medios para simular que é galego falante. Me lo podes repetir? Es que non te entiendo. Non, non. Eu no traballo na facultade falo galego normativo. Ti falas así a todo mundo por aí. Queda fatal. Boa. O teu galego é moi pechado, eh? Pero por que forzas o acento? Es bruta como a un arado. Polo mona que eres e lo pierdes todo al abrir la boca. Dice Guzmán, non Guzmán. Por Deus, que horror. É un defecto das de Vimianzo. Esta moza falando así non vai chegar a ningún lado. Ben, estou segura de que moitos de vos sabedes que son todas estas frases, sobre todo moitas, porque hai tamén tendencia a focalizarlo un pouco nas mulleres. Pero bueno, antes de poñerme de cheo, vou me presentar. Eu son Alba Mancebo, e como veredes no meu Twitter, eu son de Vimianzo, da Costa da Morte, son xornalista e fago teatro. Agora mesmo traballo na Televisión de Galicia e dedícome sobre todo ao mundo de internet e das redes sociais. Eu falo así como me estades escuitando. E tiven que escuitar durante toda a miña vida e aínda teño que escuitar porque hai algunha frase das que acabades de escuitar que non hai tanto que a tuven que oír. Levo escuitando toda a miña vida frases que falan da miña fala. Persoas, estas orixiñas, tuveron que escuitar a moitas persoas dicir estas cousas, e se non foron estas, foron as orixiñas de algúns dos meus seres queridos que despois mo trasladaron. Entón, o que eu quero trasladarvos é que, por suposto, ninguna das cousas que eu escuitei me afectaran de ninguna maneira. De feito, pode que incluso fixeran o efecto contrario. A min isto fíxome ser consciente do especial que é a miña fala, a nosa fala, a fala dos de Vimianzo. E podría agora mesmo estar falando do galego en xeral, pero falo desas persoas que temos uns trazos que algúns catalogan como moi marcados. Esa típica frase que din que temos un galego moi marcado, un acento moi moi pechado. Eu non os culpo, porque realmente en Vimianzo somos bastante especialiños. A ver, temos eseo, temos geada, temos iso que algúns lle chaman queada, dicimos moito, uito, noite, dicimos tar en vez de estar, dicimos, que máis dicimos? Temos cheísmo,
Bueno, hai moitos máis dialetalismos que vos podería estar aquí contando infinito. Que pasa? Que a min xuntar todo isto pareceme maravilloso. A min pareceme que é unha lingua riquísima a que temos uns trazos maravillosos. Pero hai xente que queda mirando ou que me escuita dicir isto e fai uff, demasiado, onde vai esta rapaza falando así, sabes? O que teño que dicir é que a min todo isto veume ensinado. Non só, bueno, a pesar da situación de disglosia brutal que se vive, a min todo isto veume ensinado, e non falo só do amor pola lingua. E agora vou volver ao Twitter, xa o mencionei antes e volvo a él. Sabedes eses chistes, que tamén son en serio, que se fan agora no Gali Twitter, de la imposición del gallego? Pois na miña casa a imposición del gallego foi imposición del gallego de Vimianzo. Eu cando estaba no salón e de repente dicía jato, viña a miña nai asunta miña e facíame, como que jato? Como que jato? Ti que és de Camariñas? Será jato, porque nós temos unha geada aspirada. Entonces, eu tuve a imposición del gallego de Vimianzo. E, por suposto, meus irmáns e eu temos moitísimo, moitísimo que agradecerlle a miña nai con todo isto, porque non só conseguiu transmitirnos ese amor pola lingua, senón que tamén conseguiu facernos conscientes dos nosos trazos, facernos conscientes do especial que é a nosa lingua e da necesidade de mantela e de non deixar que nos contaminara, o mellor, precisamente, o a vila veciña, que sí que di jato. E non ten nada de malo dicir jato, pero en Vimianzo dicimo jato. Os trazos dialetais son unha sinal de que a lingua está viva. Entón, a mí pareceme super, super importante mantelos. Luito por eso cada día. De feito, a miña primeira mensaxe que me gustaría enviar hoxe é que todas esas persoas que teñen uns trazos marcados, pero que eses trazos están moi vinculados con castelanismo, están moi vinculados con algúns erros do galego, é que cada día pois intentamos un pouco corrixilos. É moi complicado, porque é como ter unha dobre identidade. Por exemplo, eu non diría galego, eu diría gallego, cousas deste tipo. Entón, intentamos como depuralo de alguna maneira para ser conscientes de toda esta evolución. Eu creo que é como unha especie de transición na que estamos. En algún momento chegaremos a falar de xeito natural, sen castelanismos, sen algúns deses que se consideran erros, co noso trazo dialetal. Entón, temos esa sorte de que somos unha nación maravillosa e hai moitos países nos que nin sequera teñen diferenzas na súa propia lingua dentro do país, sendo máis grande que o noso. Entón, en Galicia, xa que temos esa sorte, pois vamos intentar mantelos. Esta era unha mensaxe que a mí me gustaría transmitir. O arbo dos nosos trazos dialetais, como vedes aí no tal. Pero, a ver se vai isto, aí está. E vos diredes, pero esta rapaza non viña a falar da importancia de contar historias en galego na rede. Sí, veño a eso, pero tamén é certo que eu creo que hai algo tamén moi importante, que é a importancia de falar do galego na rede. Debemos falar do galego, da súa situación. Debemos facer visibles os nosos trazos dialetais, o noso riquísimo vocabulario que en cada zona é dunha maneira diferente. Debemos falar do futuro da lingua. Falalo aquí, neste acto maravilloso no que estamos hoxe, pero falalo tamén na rede. Por qué? Porque creo que é importante darlle visibilidade a todo isto, a toda a nosa lingua, a todo o que a rodea, a todos os problemas, a todas as virtudes que ten o galego. E, ademais, é importante, desde o meu punto de vista, porque creamos consciencia. Creamos consciencia entre os que non a falan e os que a falan. Entre os que non a falan, porque así son conscientes de cal é a situación da lingua que os rodea, aínda que eles non o falen, e incluso porque tamén os podemos chegar a animar a falala. Pero consciencia tamén nos galegofalantes que ás veces non se paran en pensar que é o que está pasando coa nosa lingua. Porque hai moita xente que vive nunha burbuxa maravillosa, porque hai sitios, aínda que nos pareza un pouco idílico, no que hai xente que non é consciente da situación de perigo que vive a nosa lingua. Entón, é importante para que eles sepan a situación real da lingua e para que se sintan tamén respaldados no momento no que se vexan respaldados e tamén para que vexan o valor inmenso que ten a nosa lingua. O ano pasado, Eire Losada
introduciu un termo que a mí me parece moi interesante, que dixo que ela era un motor da lingua, que yo dixo súa nai. Pareceme super bonito ese termo, e os que teñades a oportunidade de vela a súa intervención do ano pasado neste acto. E eu creo que as persoas que intentamos manter os nosos trazos e intentamos demostrar que a lingua ainda está viva 100%, que somos motores da lingua. E falar do galego na rede tamén nos converte en motores da lingua. Este cariño, esta importancia que eu lle dou a todo este tema, estes trazos dialetais, foi o que me fixo crear a min unha pequena sección no Instagram da Televisión de Galicia que se chama Instagal. Para os que non a coñezades, é unha especie de xogo no que eu propoño unha palabra semanal e a xente me manda as respostas dicíndome como se di na súa zona. Entón, despois, eu voto man de Paulino Novo Folgueira, o lingüista, que é a persoa que fai a análise, porque eu non teño os coñecementos, e non me gustaría tampouco facelos en telos. E despois, eu fago un vídeo explicativo. En ese vídeo explicativo, houve moita xente que me mandou mensaxes dando más gracias por visibilizar eses termos que eles utilizan e que a Real Academia Galega non recolle, ou visibilizalos con seseo e con geada, ou visibilizalos con calquera dos trazos dialetais que temos, que son moitísimos. Isto, eu creo que a xente, eu creo que isto fai que a xente cavile sobre a súa fala, que pense sobre ela, e que lle dálle valor, que conseguen darlle ese valor, e crease como unha especie de curiosidade. Pareceme moi importante todo isto. Pero, e aquí xa empeza falar do galego non é o único que se pode facer en galego na rede. E iso tamén hai que deixalo moi claro. Porque pecamos moito, e hai aí un conflito que eu creo que hai un vínculo desde hai séculos. Eu vou intentar ser clara e creo que o ides entender. O galego vale para todo. O galego é igual de válida que o resto das linguas, o galego é unha lingua universal, e dela podese falar de temas globais e de temas universais. O galego non vale só para falar de folclore, para falar do propio galego, para falar de, bueno, puñer palabras bonitas o día das letras galegas. Non sirve só para iso. Non sirve só para falar de Rosalía de Castro, tamén podemos falar de Rosalía Tratrá. Non serve só para falar dos nosos grupos folk maravillosos que temos na terra e que son galegos. Tamén serve para falar de Agonei, de Operación Triunfo, se nos dá a gana. Que é algo que a xente, pois, a veces, inda queda ese na rede. Por sorte, nas situacións diarias non tanto. Pero na rede segue quedando eso por aí detrás. En galego podemos ser puro postureo en Instagram. Iso é así. E podemos tamén facer as beiras, como dixía Xinchán, en galego. Entón, eu creo que romper con isto é totalmente fundamental para a normalización da lingua nunha contorna cada vez máis global. Que hai xente que di que a globalización o que está facendo é diluindo todas as identidades. Pero tamén é certo que a globalización e de todo este mundo maravilloso de internet danos a posibilidade de crear comunidades nas que podemos fortalecer diferentes aspectos, que pode ser o aspecto da lingua. Tamén é certo que temos aí unha pequena luita, poderíamos dicir, creo que tamén Marcus Fernández, cando veu a este acto, tamén falou disto, que é que o vocabulario tecnolóxico debería respaldarnos, debería apoiarnos e debería animarnos a utilizar a nosa lingua no ámbito tecnolóxico, tal como digo. Pero isto é como un peixe que se trinca o rabo todo o tempo. De feito, isto lembrame tamén ao tema de crear vocabulario en galego. Por exemplo, na Televisión de Galicia, a xente que leva moito, moito tempo ali, fala dos tempos nos que tuveron que crear o vocabulario do mundo deportivo, que hoxendía é un vocabulario que está moi asentado e que temos totalmente normalizado, pero houve un proceso de creación ou de decisión a hora de escoller eses termos. E, por exemplo, no mundo tecnolóxico, no mundo das redes sociais hoxendía, pois hoxe chiamos, rechouchiamos, prememos en lijasóns e poñemos cancelos. Entón, hai que empezar a normalizar e hai que empezar a empregar todo ese vocabulario para que cada vez o galego tea máis introducido, máis normalizado no mundo das redes sociais e de internet. Eu lembro-me que, por exemplo, cando empezamos a utilizar o Instagram da Televisión de Galicia, surdiu-me unha dúbida, claro, normal. Nos, a través das stories do Instagram, os galegos non facemos sweep up, nin deslizamos, moito menos deslizamos. Eu fui a xuntos lingüistas e dixen, a ver, que termo podemos utilizar aquí? Que palabra credes que é a máis adecuada?
chegamos á conclusión de que había que arrastrar. Nos arrastramos para poder acceder ás lixasóns a través das historias da TVH. E a partir dese momento comecei a ver que había máis xente que utilizaba a palabra arrastrar. E dixen, vale, isto é maravilloso, porque entón hai comunidade, hai un apoio á utilización destes termos. E non nos metemos en castelán ou en inglés ou en calquera outra lingua. Parece un proceso moi interesante, creo que entre todos debemos crear e normalizar este vocabulario. Obviamente, a responsabilidade tamén está, máis que nada, nos grandes medios galegofalantes. Pero tamén os usuarios debemos apoiar a todos eses termos que cada vez se incluen. E ora o allo. A ver, se isto vai. Ai, paseime. Vale, non. A importancia de contar historias en galego na rede. Teño 5 puntos, máis ou menos, creo. Principalmente porque hai unha tendencia negativa. Resulta que nin siquiera os galegofalantes que falan o 100% ou 100% do seu tempo en galego buscan as cousas en galego. A maior parte deles buscan directamente en castelán. Por que? Pregúntase aos usuarios dirán, por que non hai contido? Evidentemente. Por que non hai contido? Porque non se crea. Entón, aí estamos. Por que hai que crear historia? Por que hai que crear contidos en galego? Non se crea. E por que non se crea? Porque non somos conscientes de que ese contido pode ser en galego. Moitas veces, sin querer non o pensamos. É unha lingua universal, entón, para que esta roda vire, debemos crear ese contido en galego. Que máis? Porque canto máis contido en galego creemos, mellor posicionamento imos ter na rede. Ao final, todos sabedes que hai empresas tecnolóxicas detrás de todo este mundo de internet, e canto máis contido creemos, mellor posicionamento teremos en internet, e as empresas empezarán a ternos un pouco en conta, polo menos. E deixarán un pouco de ningunearnos, que desde moitos puntos de vista podemos pensarlo así. Esa idea de que se non sae en internet non existe, por favor, non deixemos que a xente pense eso. Vamos crear e vamos ter presenza nas redes e en internet para que a xente non pense eso a hora de buscarnos. Temos que ser espello dos que dubidan se utilizar ou non a nosa lingua. E temos que animar a todas esas persoas que fan investigacións, que fan reflexións sobre diversos temas, a que escriban en galego, porque despois, a hora de buscalo, pois aí tará ese contido. O mundo da cultura, por exemplo, que en Twitter, en Instagram, que se utilice o galego, incluso no mesmo TikTok, canto maior sexa a comunidade, mellor vai ser ese motor da lingua, do que falaba Eire. E menos motivos teremos para que nos ninguneen esas empresas. Resumo, utilizade os trazos dialetais, utilicemos os trazos dialetais para demostrar que a lingua está viva, e falade na rede porque así demostraremos que a lingua está viva e afianzaremos en internet, afianzaremos a posición da nosa lingua en internet ou pode que morramos. Seguro que non, porque xa estamos aí escribindo, sobre todo no Twitter, pero bueno. E con isto, bueno, creo que me olvidaba de algo. Me encanta como habla. Creo que se hablara gallego intentaría hablar como tú. Tes unha fonética maravillosa. Encántame como falas. Que és, do Barbanza ou da Costa da Morte? Vaya, eu perdín o meu seseo hai anos. Alégrome de que ti o sigas utilizando. Pero tedes moitos trazos dialectais, non? Que pasada. Como? Pero que é esa de la gea del seseo. O sea, non todos os gallegos hablan como tú. Pois que pena, oye. Non neutralices o acento. Que ainda has perder os trazos. Ostras, que galego máis bonito tes. Falando así xa me gañaches. Podrías mandarme un audio contándome algo para que mi cuñada del País Vasco escuche el gallego máis bonito del mundo. Parabéns por ese galego. Intenta non perdelo. Estas frases tamén as escuitei, por suposto. Moitas grazas. Un aplauso, claro que sí. Bueno, imos encarregueixándonos de ICA despois de H, pero ainda fican por diante unha especialista en transmedia. Que interesante isto dos clips, né? En galego. Sí, sí, sí. Pero eso de transmedia vai un poquinho diso, creo, tamén. Sí, ainda fica tamén, vai vir un bombeiro ecologista. Bombeiro. E decote, agora mesmo,
un dermatólogo, isto fixo-nos moitísima ilusión, que un venereólogo, claro, dermatólogo claro. E venereólogo, que nos parece un detalle moi bonito por parte da organización. Queiras. Claro que sí. Mandarnos aquí a alguén para que nos veñere, claro que sí. Iso de palabra, venere, de venerar, ólogo, logo da... palabras, ¿no? Un venerador que fala eso, ¿no? Que más o menos lo que estábamos hablando antes. Ven. Propiamente. Que pues, está muy bien esto del dermatólogo, ¿eh? Por otra parte, a mí me interesa mucho, quiero escuchar un poquito, a ver creo que nos conta, porque yo tengo un problema con mi mujer, que gasta muchísimo dinero. Sí. Ella siempre, ella ten, gusta yeter así, o pelecho así, ¿ven? Es siempre que vamos a alguna farmacia o así, quiere comprar siempre a mascarilla. Que digo, compra más baratilla, ¿no? Porque así no llegamos. A mí también me pasa con mi mujer que hombre, xa non andamos moi ben este an de diñeiro e arre que estas vacacións arre que quería facer un cruceiro. E arre que quería facer un cruceiro, metese yo na cabeza que quería facer un cruceiro e casi que deixen aforros de pagar o curso de canteiría. Emilio del Río. Un aplauso. Un aplauso. Boa tarde, amigos. Eu son, como xa decían os da Ría, dermatólogo. Que os dermatólogos somos os médicos da pel que procuramos que a pel este san, que este bonita, que este lucida, somos os expertos da beleza en teoría tecnolóxica, dos láseres, da cosmética, etc. Pero tamén das enfermidades da pel. Moitas delas, tradicionalmente, moi estigmatizadas e moi denostadas incluso a día de hoxe. E é que, como ben decían os da Ría, o nome oficial completo da especialidade é dermatólogo e venerólogo. E esta palabra ven de Venus, é de Venéreo, é de Vieira, é de Venera. Isto é o nacemento de Venus, de Botticelli, un cadro excepcional, con máis de 500 anos, que o vimos disfrutando. Vemos que Venus nace do mar, da escuma que Zeus verteu, en realidad era seme, que Zeus verteu cerca de Creta, e o seu símbolo é unha cuncha de Vieira ou Venera, de onde ven as enfermidades de transmisión sexual de Venus. De feito, esta que vemos aquí a súa dereita ben podía ser súa irmá maior ou súa tía dicíndolle, nena, tápate pronto que vas coller frío, porque o que se ve aí é todo pel. E hai unha palabra que os dermatólogos nunca deixamos de pronunciar, veña ou non a conto a propósito de enfermidades de transmisión sexual, que é preservativo, caia ou non caia, porque preservativo, como seu propio nome indica, evita o 99% dos problemas que podemos ver nesta parte da especialidade. E é que os dermatólogos o que vemos é pel. Pel, cando unha persoa ve pel, cando conocemos a outra persoa, o que vemos é pel. Vemos cabelo, vemos unhas, vemos dentes, pero en realidade todo é pel. Más pel, menos pel, más grande, más gordo, más alto, más baixo, máis pel, menos pel. Todo é pel. Solo hai unha cousinha que non é pel dunha persoa que vemos moi peculiar, que son os ollos. Os ollos, en realidade, é un trociño de cerebro que se acerca fora para captar a realidade. E a pel e a lingua teñen moitísimo que ver, porque igual que a pel é o primeiro que percibimos cando e nos chega cando coñecemos alguén, a lingua é o primeiro que nos chega cando a escoitamos, o seu ton, a súa voz, o seu tipo, o seu timbre, e incluso a lingua, como vemos aquí, a lingua ten cor. A lingua ten cor igual que ten a pel. Permitidme que vos conte algunha pequena historia persoal, porque sempre ven ben poñer un anaquiño de corazón cando un está cos demais. Eu nacín en Outes, que está na franxa lingüística que tamén describía Alba Mancebo, na franxa atlántica. Pero miña nai, que aquí está, é de Silleda, da parroquia de Santiago de Bereixe, e ali teño pasado de cativo longas tempadas, mesmo lindando as vacas. Eu encantábame coidar das vacas. Fun desas últimas xeracións que as levaban da man e pola corda e as levaban a pastar. Pero, como miña nai é mestra do Estado, xa xubilada e daquela, tuve unha escola, unha pequena escola unitaria, daquela chamábanse mestras nacionais,
en Viana do Bolo, na franxa oriental de Galicia, na franxa xusto de fala máis pegada a Castela e León. Chamábase Castromao, moi pretiño de Viana do Bolo. Ningunha destas franxas lingüísticas me allea, anque no galego que eu me mova, sexa un galego estándar, e nelas me encontro con razonable comodidade. Pero a miña pequena patria, en realidade, volvendo ao principio, é a de Outes, dese pequeno recuncho da ría de Muros e Noia, e como decía Rilke, que era o poeta dos soldados alemáns da Primeira Guerra Mundial que iban con apenas 20 anos a morrer á fronte, a verdadeira patria dunha persoa é a súa infancia. E a miña é esta. E é que ali, en Outes, unha palabra que se utiliza moito é che, pero non por cheísmo, sino que se utiliza che como vocativo. Vente che, vamos chamarlle algo. A ver che, que pasou? Exactamente igual que fan os arxentinos. Non sei se fai en outros sitios de Galicia, pero ali localmente sí. E isto só lle vexo dúas explicacións. Ou ben, como somos de tradición emigrante, moitos galegos ou outenses foron á Arxentina e trouxeron e incorporaron a fala local, ou ben, outra moito máis épica e gloriosa, que é que a Arxentina, en realidade, conquistaron os outenses. E ali deixaron aquela pequena marca pegada léxica de ali. E é que realmente o galego ten moita cor e o que temos que defender como a bioloxía, como a medicina e a diversidade xenética, porque a bioloxía non quere endogamia. Endogamia no sentido de repetición. Gústalle a riqueza, a diversidade e a pluralidade. Outra palabra moi local é a de enorme. Cando un aprende un idioma, e isto se non o sabíades vos lo recomendo, o primeiro que ten que aprender son os insultos, ou das primeiras cousas. Por dúas razóns obvias. Primeiro, por se chus dirixen e darte por enterado. E segundo, por se tens que usalos ti en determinado momento. E ali un insulto moi local é enorme. Enorme en Outes quere decir inútil total, que non vale para nada. Ser un enorme é ser un inútil. E isto me leva a compartir con vos unha anécdota que lle pasou a miña nai, que é que estaban xogando ali señoras maiores xubiladas unha partida de cartas entre catro, e unha delas, que era durante o verán, que é casada con un galego, alavesa, vasca, pois da outra parella unha botou a carta indebida, a outra tirou cas cartas, enfadouse moitísimo, e xo, pero ti eres enorme. O drama ali cortábase con un coitelo. E realmente a vasca, para temblar o asunto, dixo, pero vamos a ver, muller, se é que realmente enorme non é tan mala cousa, enorme é unha cousa grande, é unha cousa boa, é unha cousa. E tanta gracia lle fixo as demais que efectivamente desartellou e esfarelou todo o enfado que había. Pero que me din entón, por exemplo, da palabra aquelar? Aquelar é unha palabra que, defendendo a diversidade, parece que non ten sentido, porque unha palabra que usamos como comodín absolutamente cliché, xusto cando defendemos tan polisémica, cando defendemos a diversidade, parecería que non. Eu, cando empecé a estudar inglés, hai anos xa disto, cando chegamos ao verbo to get, eu dixen, isto é clavao o noso aquelar. Clavao, isto vale para todo, e o entenden perfectamente. O que emite a mensaxe, como que ten que recibila, sexa o que sexa. Nese contexto, os dous se comprenden perfectamente. Pois isto, esta diversidade lingüística, acontece tamén na dermatoloxía, que é o meu terreo de traballo natural. E é que, por exemplo, as empinxas son esas manchas abrancazadas que, se a pouco que vos fagades idea, aparecen nos nenos con 6, e nenas, 6, 8, 10 anos, esas manchas abrancazadas redondiñas que se ven nas fazulas durante o verán, de pelo un poquinho seca, eso se chaman empinxas, que en realidade son eczemas que quedan en querer e non chegar, e non poder. Ou a palabra, por exemplo, pezoña, que é tradicional e que é dunha picada, dunha planta, dunha erva, dun insecto ou dun réptil. Ou a palabra, por exemplo, furuncho, que é a infección dun pelo. Un furuncho é a infección dun pelo que ten unha negra central que se desprende ao cabo dun tempo e que cura ou que, se é máis intenso, necesita un antibiótico. Ou, como último exemplo, a palabra, por exemplo, fontes, que son as úlceras que teñen moitas persoas maiores cando padecen de varices
e iso acaba producindo unhas úlceras sobre elas que, de forma eufemística, se lle chamou en Galicia sempre as fontes das pernas. Pero permítame que lles diga que para que unha lingua teña futuro, que é o que se trata aquí, de ver que futuro e que queremos para que sea o futuro do galego, o primeiro que ten que ter é falantes. O primeiro que ter é xente que a fale, porque senón mal andamos. E é que nos estamos, Galiza ten unha grave crise demográfica. E non só demográfica, hai que poñerse a facer galegos xa, e os que veñan traelos e a galeguizalos xa. Porque o que vai, nunca, o que vemos que a xente marcha, isto foi de toda a vida, a xente marcha, xa marchaba no tempo de Rosalía, e ela se queixaba, pero daquela marchaban os homes, quedaban as mulleres, rexas, bravas, valentes, cuidando da casa, do entorno, das leiras, das criaturas, do capital, como se chamaba entón, e ainda se chama todas as posesións, pero polo menos alguén quedaba. Xa o dicía tamén Castelao, xa o dicía Castelao, que o galego non protesta, o galego simplemente colle as maletas arrea e emigra. Pois iso sigue pasando. E iso non pasa, como hai anos ou décadas ou séculos, que a xente máis sinxela, máis humilde, que busca recursos, senón que agora pasa con todo o mundo, homes, mulleres, sen cualificación profesional, con moitísima cualificación profesional, porque aquí non atopan en donde traballar, enxeñeiros, investigadores, doutores, se nos marchan todos. Hai ademais un debalar da poboación. Os de Outes van vivir a Noia, ou a Santiago, ou a Coruña. Os de Coruña ou Santiago van vivir a Madrid ou Barcelona. E os de Madrid e Barcelona van vivir a Londres. Por tanto, ímonos baleirando cada vez máis. Así que o primeiro que temos que facer de tres cousas, é fixar a poboación e recursos ao territorio. Facer o posible porque a xente, aunque saía, eu saín a formarme fora, pero tiña claro sempre que quería voltar, que quería traballar aquí, que quería traballar en galego, nesta lingua, que quería curar a esta xente. E cun día pasado, moito tempo, espero, quería fundirme en un con esta terra que tanto amo como último acto de amor para sempre. O segundo é promover o retorno do talento. Non só queremos ou debíamos querer que veñan os xubilados xa para quedar aquí. Realmente, que tamén, por suposto, que volten. Pero que volten a traballar aquí despois de formarse como Ulises, despois de estar polo mundo, que volten a Ítaca de novo e que desenvolvan aquí o seu papel. Que desenvolvan aquí a súa creatividade. Non formarmos xente para fora, senón traelos para aquí de volta. E é que isto é das cousas máis importantes para que teñamos futuro. De feito, a ovella, en realidade, non é de donde nace, é de donde pase. Alguén que marcha pode presumir, ter nostalgia, ter saudade, ter morriña, pero eles, e esa segunda xeración, e esa terceira xeración, por moitos centros galegos que haxa, xa non son daqui, sinceramente, en realidade. Xa teñen un pealó e o seu destino é outro. E o que temos que facer, en terceiro lugar, é facer de Galicia un polo de atracción económico e cultural e que o que se desenvolva aquí, sexan actividades de alto valor engadido e de alto, de aporten recursos de verdade, non só celulosas ou non só térmicas, e actividades que, ademais, cotizan a baixa, pero que ainda por riba temos que pelexar por elas, a pesar de toda a mala zona, por termos algo con que comer. Vou contar unha pequena historia familiar outra vez. Este é o meu fillo Luís, que está sentado por aí, que está facendo dereito, e ele non é que sea adestrador de colibrís. Isto son unhas recentes vacacións en Costa Rica, donde os colibrís silvestres se achegaban a este chuchamel a zugar o doce que aí había. E pousábanse no que había incluído pois, os dedos dos turistas. Pois Luís, que está facendo dereito aquí, o ano pasado estuvo estudando en Estrasburgo. E en Estrasburgo, facendo un Erasmus, topou con esta foto de un famoso fotógrafo francés que fixera durante unha estadía en Benín. Benín é un deses países estreitiños que está no Golfo de Guinea, en África, se vos situades da xeografía e historia do secundaria, pegado xusto a Nixeria. Aí é Benín. E este adolescente que mira con esa mirada a vez tímida, desexando comerse o futuro, leva posto unha camisola que se a miran con calma,
pon algo que pon xente de San Orente, que é a Asociación de Veciños da Parroquia que eu son, en Serra de Outes. E que o que leva aí, que ven eso, que ven aí, eso redondo, é exactamente o mesmo que leva o meu outro fillo Emilio aquí, que son as camisolas das festas, 150, 200 que se imprimen cada ano, que se fan para sufragar os gastos da verbena e dos atos da festa. Xa me diredes como, por esa masia de como atopar unha mensaxe nunha botella na praia de Samil, que ven desde Florida ou desde Argentina, ou sentarse nun palleiro e ir pincharse xusto ca agulla ali, ven a camisola que foi de Outes a Benín, volveu a Estrasburgo e retornou outra vez a Outes con este aspecto. Isto é o mundo que temos hoxe. E permítame, facendo un inciso, presumir de Outense. E é que o San Cosmeiro, que é como se chama este sombreiro, que en realidad habría que chamarlle San Orenteiro, pois se fai máis ali, pero imos deixar esa liorta doméstica, se fai con palla de centeo de trigo que se vai trenzando e cosendo. Era, eu recordo a miña boa Trina, sempre con un, cando saía a Horta e a Leira, e era un signo de traballo no campo, de traballo menesteroso, de pouco cotizado socialmente. Até agora que vemos que isto realmente é un obxecto precioso, que é un obxecto que merece ser lucido, como aquí o leva Alba Sánchez, galega fouta e espelida, en quen imos xa depositando o futuro e que aquí nos acompaña, como as mozas que os escoitamos tamén aquí, que leva con esta elegancia como leva aí. Como será xa rematando entón o galego do futuro? Pois eu creo que o galego do futuro, o mesmo que o problema, pode ser a solución. E o galego do futuro terá cor. Se a globalización, a mí non me gusta como palabra, prefiro porque me recorda como chamarlle como totalización, realmente prefiro mundialización. Se esta mundialización que nos leva a galegos e nos trae a veces unha certa alienación ou transculturación, tamén nos pode achegar recursos e solucións e oportunidades. E é que o galego do futuro, como a nosa pel, probablemente terá cor, e dándolle a volta a charla ao título que traí ao principio, a nosa pel será a lingua. Moitas grazas. Xenreiras de novo. Ai, Galiza. Ben, xa estamos chegando a reita final deste bloco. Que non é xa nada de reflexión, pero é un bloco que chamase así e estamos chegando a reita final. Vale? Non va, que ás veces tamén repugnante, non podemos dicir bloque hoxe. Ou que isto parece un momento moi popular, non? Bueno, os de Ría nunca nos empuntimos en política, ¿eh? Non en Balden estivemos sempre a góstele con todos os gobernos. Se non queremos facer agora tampouco propio en esta xonrada de reflexión, non? En efecto, falábamos antes, non? Que ao longo da nosa carreira lá, pues, tivemos moi bons chopes de todos os gobernos, de todas os cores, sempre normalmente, pois pues, pagaban bastante ben, non? Eu lembro, por exemplo, a cantareliña que lle compunxemos. Agora este como era a cantareliña que era a de Don Manuel, non? Manuel, sí. Bueno, eu digo vos o retrouxo así inicial e seguro que xa está aí en a epiderme, non? Eso, que lembramos todos, non? Que decía, que ben paga, que ben paga, que ben paga Manolo. Lembrades, non? Lembrades. Despois chegou o seguinte, non? Que tamén lle compunxemos aquela cantarela, non? Que xa intentamos enfocar noutro aspecto da súa personalidade, que era que riquiño, que riquiño, que riquiño, Pérez.
Toriño. É un auténtico primor, é un auténtico primor, é un auténtico primor, o oh, presidente Albor. Lembrades, non? Recordas que cando foi xa o derrengueiro dos presidentes da Xúntola, tivemos un problema porque nos cadraba xusto coa grabación do disco díscolo. Que tivemos que compunxir as entón, dúas cantareras. Evidentemente, como estábamos en pleno proceixio electoral e non sabíamos moi ben quen ia gañar, tivemos que facer dúas cantarelas para ver cal das dúas, pois acababa finalmente no disco díscolo. Entón, tivemos aquel, acordaste de Pachidente por Achidente, que foi unha cantareliña que tivemos que desbotar finalmente, e a que quedou foi a que imos cantar a seguir. Non, perdón, antes sí. de interpelar esta cantareliña dedicada ao noso presidente, quería felicitar, evidentemente, a Emilio del Río por a súa intervención. Non en balde, pois se cadra non era o máis novo dos participantes hoxe, pero non por iso tiña menos canas. Despois da cantareliña, xa volo imos dicindo tamén, para que vos preparedes de cote, vai vir unha rapaza que se chama Downey de Vir, ou non, pero bueno, espero que sí, ¿no? Downey de Vir, e que ela é, pues bueno, eso, de videoxogos e transmedia. Respeto, por favor. Os de Rías somos xente que estamos a prol de todas as cousas e cada quen é como é e todos temos que estar moi respetuosos cos uns con os outros, vale? E oi, pues... Que ademais non se nota nada. Que como problema de Susopián, que estades vendo en toda a noite brega, que, bueno, que non quixo cantar a cantarliña, pero notaríades que está moi recuperado de aquel problema que tivo, non? Fixade, pues mira, salta Suso. Ves? Xa non se nota. Ben, esta cantareliña vai dedicada ao presidente que nos enconxungue a todas e a todos, Alberto, por suposto, que é un home que... El quixo vir hoxe, el quixo vir cos nos colos hoxe, pero ao final dixo, no, vou ser fumilde e hoxe non é o día. Hoxe vou estar en Montepío e... Intentando crear un outro posto de traballo. Claro, ¿no? Claro. Sempre está aí para que veñan máis galegofalantes a Galicia, non? Ben, claro que sí. Alberto Núñez de Feixó. E queremos, evidentemente, que cantareles con todos os nosos. Non fixeixedes, entendede os móviles e facedes así, con emoción, vale? Imos de cote, que imos enxergando cara ao final do de H. Veña, encendemos os móviles e podemos confunxir, vale? Facedes. Os chisqueirolos, vale? Imos de cote. Galegosos. Naceu nos Peares, Alberto Núñez Feixó, Alberto Núñez Feixó. Onde reside? Reside en Santiago, Alberto Núñez Feixó. Alberto Núñez Feixó. Todas las que nos escoite Montepío. Reside en Santiago. Alberto Núñez Feixó. Alberto Núñez Feixó. Preside Galicia sen avaricia, Alberto.
Vicente Núñez Feixóo. Wow, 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 Alberto Núñez Feixóo. ¿Cómo preside Galicia? Sin avaricia, sin avaricia, sin avaricia. ¿Cómo preside? Sin avaricia. Vamos a cantar moi baixiño. Sin avaricia. E vamos a cantar moi baixiño porque non queremos despertar o presidente Núñez Feixóo, que está a dormir o soño dos xustos, porque está a soñar cunha Galiza mellor. Ele está a soñar por unha Galiza que cruza o AVE a toda velocidade, unha Galiza cuns medios públicos abertos que non manipulan, porque ele sempre soña o mellor para todos os nóscolos. Catro anxiños ten a súa cama e catro conselleiros e conselleiras que lle agardan. Claro que sí, Alberto, durme, durme abrazado o teu peluche de Pelegrín. Sen avaricia, sen avaricia, sen avaricia, sen avaricia. Como gobernará Galicia? Un aplauso moi grande. Da Unai de Vir. Un aplauso para ela. Hola a todos. Moitas gracias pola vosa presencia aquí. Espero que as miñas reflexións vos aporten polo menos un chisco do coñecemento que quizáis andades a percurar. Eu asumo que se estades aquí é porque a saúde da lingua galega está entre as vosas preocupacións, como é o meu caso, por exemplo. Gustaríame empezar con algunhas reflexións sobre a lingua. Dentro os que estades aquí, os que están a ver isto en diferido, gustaríame saber, pero isto son reflexións internas todas, gustaríame saber quen entende galego pero non consume contido en galego acotío. E por qué? Hai que pensalo eso. Tamén gustaríame saber quen entende galego e considera que o galego non é a súa lingua. Cousa non vai comigo, ou non é. Iso porque é porque igual non é a vosa lingua nai, é porque non sei, porque non son galegos ou porque non falan galego normativo ou pola contra, porque o galego que falan non ten raíz nas aldeas, porque isto a min pareceme cousas moi interesantes. Pero tamén pola contra, gustaríame saber daqueles que eu asumo que será a maioría aquí, que considerades que o galego, por suposto, que é a vosa lingua, gustaríame saber se algunha vez, bueno, isto interno, que ninguén me vai alzando as mans, isto todo privado, se algunha vez xulgastes xente que amosa un claro interese polo galego, pero considerastes, ai, o galego é meu, pero non é teu, ou é galego, o galego é máis meu que teu. Isto, se ten pasado, habería que mirar por qué. Dende a miña humilde perspectiva, eu considero que o galego é de todos nós, galegos ou non, lingua nai ou non, co rexistro do galego que teñamos. É de todos nós porque xa estamos a amosar un interese especial, non só por estarmos aquí nesta xuntanza para de ideas do futuro do galego, senón simplemente tamén por estarmos a consumir contido en galego, que é fundamental. O galego precisa de toda a axuda que poida ter, vou vos dicir por qué, pero, primeiro que nada, vou vos deixar en suspense e vou falarvos un poquinho de min, de quen son eu. Pois eu son originaria, bueno, eu son unha galega de adopción que vivín desde que nacín na Galicia en Xebre,
onde sempre se fala galego, ou se falaba galego cando eu vivía aló, e o castelán era unha excepción. Isto, algúns se preguntará, pero onde anda iso? É como o Santo Grial, igual. Vale, pois isto é Cervantes, que, velaí, está o noso escudo, Cervantes, que está demarcado na comarca máis fermosa do país, que é a comarca dos Ancares Lugueses. Teño que dicir que eu estou moi orgullosa dos Ancares, de ser dos Ancares, e da educación que recibín ali, que foi en galego. Isto é moi importante. Eu estou moi orgullosa do galego. Creo que é moi importante salientalo, porque parece ser que hai moita xente que emprega galego a cotío, é a súa lingua, pero considera, por algún motivo, que é unha lingua de segunda ou de terceira. Vale, o sea, que isto é unha cousa. Entón, claro, moitos aquí saberedes, igual en diferido non tanto, así que hai que falalo un pouco, que o galego estivo reprimido durante varios séculos, ata aí ben pouco. Incluso hai xente que opina que o galego segue a estar oprimido hoxe en día. O meu pensar é que o galego, máis que oprimido externamente, está reprimido internamente por algunha xente que libremente podería crear contido en galego, podería consumir contido en galego, podería facer ambas as dúas cousas, pero libremente tamén, por calquero motivo, decide non facelo. Entón, isto é moi curioso. Hai demasiada xente, creo eu, que considera que o galego non é digno, que non é unha lingua de cultura. Eu, no meu colexio de Cervantes, aprendín que o galego é lingua de cultura. E aínda hoxe estou totalmente de aquilo con aquilo. Estou totalmente de acordo con aquilo. Agora sí, falemos do transmedia e vexamos que implicación ten en todo isto e por que son tan pesada con crear contido en galego e consumir contido en galego. O primeiro, tiñamos medios como os xornais, a televisión, a radio, e tamén os libros, a música, o cine, aí estaban. Despois chegou o crossmedia, que é basicamente a replicación do mesmo contido en distintos medios. Por exemplo, un lee un libro e despois vai ao cine a ver a película baseada nel. Vale, crossmedia. Despois, a cousa evolucionou cara ao transmedia, que eran varios medios contando anacos distintos da mesma historia, de xeito que para ter todo o global de historia, un necesitaba experimentar todos eses diversos medios. Entón, un exemplo moi notable disto, por se é un pouco complicado, bueno, aí está o esquema, Bello Mundo é, pois, bueno, sí, crossmedia, Novo Mundo, é transmedia. Pero un exemplo disto é, bueno, como ten moitos fans, igual estades, é o universo cinemático de Marvel, que ten series, ten películas, ten videoxogos, parques de atraccións, ten de todo que un poda pensar. Vale? Todos estes medios contan historias que están interconectadas entre sí e son interdependentes. De xeito que, para coñecer toda a metatrama global, poñer todas as pezas xuntas, un necesita experimentar este universo nas súas distintas vertentes, nos distintos medios. Vale. Agora ben, se mencionei os videoxogos como dentro do universo Marvel, así un pouco de pasada, pero sí, os videoxogos tamén poden ser transmedia. Por que os separei no título da charla? Foi unha separación artificial totalmente. Porque os videoxogos perfectamente poden ser transmedia, pero non só iso, non é que poidan ser transmedia, é que teñen pasado de seren un medio aí de segunda, aí como medio mal, a seren a punta de lanza do transmedia. E isto é por dúas razóns principais. A primeira é intelectual, que é que os videoxogos teñen acadado un nivel tal que a actividade mental que alguén que estea a xogar un videoxogo, que ten que, esa actividade mental que a persoa ten que desenvolver é maior que para ler un libro.
por exemplo, que sempre dá caché, como, ai, sí, estou a facer unha cousa que é moi, moi sesuda. Esa é unha cousa. A outra cousa é, pois como sempre, económica. É que resulta que os videoxogos son o medio que máis cartos fai. Nos últimos 8 anos, para que vos fagades unha idea, os videoxogos fixeron máis cartos que a música e o cine xuntos. Así que isto que quere dicir que sempre que falemos do transmedia hai que ter presente os videoxogos, porque xa vedes, non? Pois, entón, eu dixera que a característica máis salientable dos transmedias é a multiplicidade de medios, pero hai outras tres características que son moi esenciais e fundamentais. E imos ver por qué. O transmedia serve para contar historias, basicamente. Todo este contido do que teño falado, que estou insistindo, son historias a fin de o cabo. Pero é que as historias son chevos ben importantes, porque son as portadoras da cultura e de identidade dos povos. Como se transmitían principalmente as historias en galego ata hai unhas décadas? Pola tradición oral. Despois sí, despois chegaron os medios tradicionais lineares e, bueno, pasaron a sustituir en parte a tradición oral como portadoras da cultura, non tanto de identidade, pero agora o que está a pasar en todas as linguas, non só en galego ou en galego menos, é que o transmedia está a suplir a tradición oral como nunca, vamos, como en dexamais puideron facer os medios tradicionais. E por qué? Porque o transmedia e a tradición oral comparten tres características moi interesantes que nos resultan moi atractivas, que son a interactividade, que a xente poda participar e ofrecer o seu input, a inmersión, que é a narración envolvente, non é, bueno, estou vendo unha cousa e, bueno, xa, hasta logo. Non. É o xogo, a posibilidade de xogar. Os humanos gustanos moito xogar. Entonces, por iso, o transmedia basicamente está arrasando. Claro, isto ten unha cousa importante, unha conclusión importante, que é que o galego e calquera lingua que queira sobrevivir como lingua viva debería ser capaz de choutar do crossmedia e os medios tradicionais coas súas limitacións o transmedia, sen esquecer os videoxogos, por suposto. Isto plantea unha serie de problemas. Que o problema principal é que o contido transmedia en galego escasea un pouco. De aí o título da charla, que foi do galego no transmedia e os videoxogos, claro. Iso digo eu, que foi del, que pasou. Pois, claro, se o meirande transmisor da cultura que é o transmedia non ten contido dabondo en galego, pois estamos aí en risco de que o galego poida perecer como lingua viva. Isto é un drama. Pero, a ver, non pasa só co galego. O galego e calquera lingua, bueno, están sendo asolagados, ou calquera lingua que non sexa, imos dicir, o inglés, están sendo asolagados por outras culturas que crean e consumen máis contido transmedia. E claro, e que podemos facer fronte a isto? Porque, claro, así que, cales poderían ser as solucións? Pois, a ver, sabemos que o volume de consumidores de contidos en galego importa. Tamén deberíamos saber que non nos debería importar quen son os consumidores dese contido. A nos o que nos importa é chegar a esa masa crítica que pode facer que o galego sexa visible e que cobre importancia cara a novos proxectos. Que xa o comentou alguén antes para o cine, todas estas cousas, para poder convencer, sí, isto hai que poderlo facer en galego, vale? Pois, claro, hai que rexeitar o concepto, por exemplo, de non ser galego dabondo para ser un baluarte da cultura de lingua galega. Que máis nos dá? Quen consuma, vale? Como en todas as linguas, é o que digo sempre, o galego falante non nace, faise. Un non nace falando galego, un aprende a falar galego.
Claro, cando ti vas facer o exame oficial, isto é moi bo comparar o que pasa con outros idiomas. Cando ti vas facer o exame oficial de inglés, dependendo en que institucións, máis che vale estar preparado, por exemplo, para na prova do listening, para escoitar inglés de viveiro, por exemplo, porque ben cho poden poñer. Isto é verdadeiro, isto é un feito. Entón, claro, así claro que pode dicir, por exemplo, o inglés que ten non sei cantos millóns de falantes en todo o mundo. Se calquera que xa fai un pouco de esforzo, o meten, inclúeno, no grupo de prestixio que é poder dicir, ei, que eu falo inglés. Pois, no meu pensar, eu creo que o galego debería facer o mesmo tamén. Hai que invitar a outra xente a que se una a nos na tarefa de espallar o galego e que non recaia únicamente, tampouco, nos galegofalantes cotiáns, que igual algúns deles teñen outras cousas que facer. Non che sei, pero igual. En definitivo, o que quero dicir é que non ten que ser necesario ser descendente directo de Martín Kodax, vale? Para manter a saúde da lingua galega. Porque eso é unha barreira un poquinho alta de entrada, eh? Así que, hai que conseguir que o contido transmedia en galego chegue tamén aquela xente que normalmente non o consumiría. Pois hai moitas formas de facer isto. Por exemplo, no medio audiovisual, poñer subtítulos en galego a contidos creados en outros idiomas. É bidireccional, poñer subtítulos en outros idiomas no contido creado en galego para aumentar a oferta existente en galego. Vale. Entón, canta máis demanda haxa arredor do galego, e, por exemplo, subtitulando material noutros idiomas, aumentamos esa oferta, pois, claro, canto máis demanda haxa arredor do galego e máis contido disponible na nosa lingua haxa, máis posibilidades de chegar a esa masa crítica que estamos a buscar. No meu colexo, o Colexo Cervantes, os nenos de cuarto de EXB fixemos un mural que todos os nenos despois tiñan que ver en todos os días, durante moitos anos, cada vez que iban a clase, que dicía o galego ha de vivir porque nos estamos aquí. Ese mural xa non existe, xa se borrou, pero nunca esquecín a súa mensaxe. Creo que paga a pena recuperala. Deberíamos facer que se nos sexa moito máis grande, vale? Así que eu diría que os que tedes interese no galego, pero aínda considerades que non vos atrevedes a dicir que a lingua é vosa, pois sí que podes dicir que a lingua é vosa. E creo que o traballo dos que consideramos que a lingua galega é nosa é axudalos a que sexa así. De seguro que con ese nos tan grande chegará o galego a vivir mil primaveras máis. Moitas gracias. Transmedia, eh? O novo disco de Arturito Puy, moi Puy vai ser Transmedia. A mí aledoume moitísimo saber que, como dixo Downey, que o volume do consumidor de contidos importa, non? Porque... Entón, ben. Entón, hai futuro. Hai futuro. Claro que sí. Sí. Ben, pois estamos a piques de chegarse ao remate desta edición de LG por 15. Pero non por iso pois, perdemos a ilusión, a forza, porque están xa aí os participantes todos nerviosos á espera das votacións. Pero queda aínda o último dos participantes, que é un bombeiro que ven coa súa mangueira. Aí coa súa... Espernexar aquí. Para espernexar a sala constante lista enteira. Eh? Así que, sen máis dilación, nos xa... Vamos a rombarnos, ¿no? Para Roberto Rivas. Roberto íbamos a rombarnos para derrengueira das actuacións, para o fin de Féstola. E entrementres, deixamos vos co boa compaña do bombeiro do galego, de Roberto Rivas. Un aplauso para él.
Boas noites. Pois só faltaba que cantara de esa de Aí viene el bombero, uf, Dios mío, como sufrimos iso, ese conto, non? Bueno, permitidme, antes de comenzar a miña intervención, que vos transmita aquí un pensamento que tiña antes, non? Cando estabais sentado, e é o feito de... ás veces pensas, non? De si non sabes moi ben si é curta ou moi longa esta vida que vivimos, non? Pero o que eu teño claro é que non paga a pena vivila se non é contada, non? Se non a transmitimos, se non buscamos tocar os corazóns, non? Das persoas. E iso creo que está acontecendo hoxe aquí, non? Cando xente bonitiña xuntas en un lugar, que experiencias tan máxicas acontecen, non? Parece que hai unha coraza como de enerxía positiva e iso tamén é bo contalo, non? E vivilo. Eu creo que somos tremendamente afortunados de estar aquí, non? E de ter todos esa sensibilidade, neste caso hacia o idioma e noutros casos pues, hacia outras cousas, non? E eu creo que debemos de parabenizarnos por iso e parabenizar tamén a organización por acadar que todos os anos consigan isto, non? Bueno, isto non contaba no LG por 15, no dos 15 minutos. Bueno, vou contar aquí a miña experiencia do meu proceso de vida, de como mudei do castelán ao galego, non? Sentime moi identificado ca compañeira cando falaba da lingua galega como síntoma de madurez, non? Algún de nós que xa peiteamos canas, pois vivimos ese proceso e ainda non fai moito tempo, non? Por lo tanto, parece que como me entrou aquí nas vísceras, non? Eu nacín e vivín nun barrio obreiro da Coruña, non? Según entradas de compos pola autoestrada, pois a man menos esquerda está o barrio das Flores e a man esquerda está a segunda fase del Viña. Na segunda fase del Viña, por non ter, non tiñamos nin rueiro. O sea, ali vivías no bloque 2, no bloque 16, no bloque 4. O sea, un respeto cara a toponimia do lugar impresionante, non? Acontecía unha cosa curiosa, que a maior parte da xente que ali vivía foron expropiados da antigua parroquia da Coruña, que era da Grela, que hoxe en día é un polígono industrial, non? Ali vivíase realmente como se estivéramos na propia aldea, non? Unha cousa curiosa, non? Realmente non foi que os expropiaran, non? Botaron nas súas casas, non? Realmente reprimiron todos os dereitos como cidadáns e os botaron fora e ali quedaron, non? Eses pisos de vivendas, despois de deixar as súas casas, as súas chousas, os seus animais, o que non podría acontecer hoxe en día, non? Nesta aristocracia que, bueno, mañá imos a refrendar, non? Todas nós. Bueno, o que vos decía, polígono del Viña segunda fase, vivíamos como se fora unha aldea, tal punto que pasaban, non fai moito que deixaron de vir, pasaban dous panadeiros o día, a xente que vivía noutros sitios da cidade, alucía, pero iso que é? O panadeiro? Nos vivíamos nunha forma totalmente natural, non? A xente maior, inda hoxe, cando vai cara ao centro, pois din un a outro, non? Cara, onde vas, Felisa? Vou pa Coruña. O sea, está instaurado aínda pois esa vida da aldea, pero dentro da cidade, non? Eu penso que acontece en moitas cidades tamén. Tive unha imensa sorte de criarme, de que a miña universidade foi a cantina, unha cantina, onde traballaban os meus pais, non? Creo que deberían de facer estudios sociolóxicos, antropolóxicos do que acontece nas cantinas, non? Porque iso é a vida mesma a vida real, non? Ali, río meu dos debates estes de televisivos e tal, cando estás jogando unha partida de dominó ou tute, non? Aquelo é maravilloso. O que peor levaba era cando pechaban a cantina, porque era domingo, daquela había que ir pa aldea. Pa aldea, a única que me quedaba, porque a outra xa foi, bueno, a Sociedade de Estado do Progreso que encargouse de eliminarla, non? E daquela tirábamos para a aldea, e eu era un rapaz de Coruña, me entiendes, neno? Era, como que eso de ir pa aldea, non? Para min era, pois non me levaba idea. Chegábamos ali, escoitía meu avó era unha persoa que falaba moito, falaban de cousas da posguerra, de cousas de lendas dali do lugar. A min entrábame por aquí e saíame por alá, non? O sea, non tiña intención ninguna de ir para alá, non? Foi unha cousa curiosa, non? Bueno, pasou o tempo, fomos medrando, como podes observar, e mudaron moitos hábitos, non? Quizáis unha das cousas que me fixo pensar moito, reflexionar, foi o feito de viaxar, non? Todo que nos ensinaron do galego non valía para nada, pois non sei. De repente chegas a países como o Brasil, 220 millóns de,
de persoas falando portugués, algo tan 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 preto de nós, non? E daste conta, non? Ou viaxas a Exipto, ves as pirámides, ou vas a Bolivia ou Machu Picchu, ou non sei. Tes máis coñecemento mellor do que fan as tribus na Amazonia, ou os bereberes en Marrocos, do que acontece a todo redor, non? Chegas aquí e daste conta que non, o sea, non diferencias un castro de unha albariza, ou mellor, ou non tes nin idea do que é un monte mancomún. E daquela faite reflexionar moito, non? Reflexionas, non sei, para mí foi moi importante iso, non? Aprobo unha posición, entro na función pública, ao mesmo tempo tamén achego a diversos movimentos sociais, de ecoloxistas, de, bueno, a prol da, dos dereitos sociais, e tamén percibo certas cousas tamén co tema do galego, non? Como nun movimento social, por exemplo, nun lugar como a Coruña, non? Tan hostil cara a nosa lingua, xúntanse, o mellor, 80% das persoas castelanofalantes e dun xeito totalmente natural, sin un traballo previo, sin ser nada asambleario ni nada, a xente xúntase e falamos galego, non? Intentamos falar galego, ou, bueno, pois, todo o do que aí sae en galego, e é curioso, non? A verdade que non teño todas as respostas, non? Pero mellor, pensa, se non sei, neses procesos con unha xente con unha sensibilidade tan especial, nesa horizontalidade, onde ninguén busca un ben persoal, onde traballan un montón de mulleres, tamén hai que decilo, non? Hai certas cousas que, bueno, que non sei. E ao mesmo tempo que eu vivo ese proceso de movimentos sociais, tamén no meu centro laboral, no meu traballo, na función pública, é como percibes todo o que acontece, non? Un montón de compañeiros, compañeiras, gastando o seu tempo, e digo gastando porque non se pode dicir de outra maneira, en acumular titulitis para o seu benestar personal, non? Nada máis, que ir ascendendo e facendo aí os seus test nos ordenadores, e veía como algo totalmente diferente, non? Despois percateime moito do que estaba acontecendo, non? E bueno, eu intentei formarme tamén, non? Veía que tiña verdadeiros atrancos tamén co galego, e tiven tamén a imensa sorte de aparecer nunha aula pois, con xente como David Cobas, que anda por aí, non? Xente que realmente, se eu tiña asumido que realmente o galego era unha ferramenta a traballar, non? Porque nos movimentos sociais estás loitando polos dereitos sociais, por un montón de cousas, que non se podrá loitar pola lingua, non? Cantas cousas quedan por facer, non? Polo noso idioma, non? E daquela eso tiña bastante cuberto, e cando empecé a ir a clases, faltaba o mellor ese componente de amor, non? De cariño, de paixón, de encherme de cultura, non? E aí estas persoas, non? Que transmiten desa maneira, que empatizan, e aí entendín, non? Tamén o que surdía no meu traballo, no meu centro laboral, que era toda esta xente, bueno, pues, totalmente mecanizada, facendo cousas para chegar a ascender ou non sei que, pero todo tamén polo ordenador, non había ese vínculo, non son, eses compañeros non son demos que teñen, que botan fume pola boca, nin moito, ese xente como a nós, non? E non tiveron a sorte de ter alguén que lles transmitira todo ese cariño, non? Eu creo que é importante, non? De esas cousas, non? E bueno, ao final, a vida lévate a dar pasos que nunca pensaras, non? Cando eu escapaba da aldea, pois agora mesmo levamos tanto a miña compañeira como a eu vivindo na aldea. Nunca miña nai aínda hoxe, non? Pensaría, nunca tal pensei verte aí vivindo na aldea, non? E bueno, no meu proceso de cambio de lingua, podedes pensar que ao mellor hubo bastante desprezo por parte dos castelanofalantes, das amizades, e todo o contrario, a verdade que foi como moi natural e moi comprensivo, incluso xente facendo verdadeiros esforzos para tamén levar unha conversa en galego e demais. Se cadra ao mellor as maiores anécdotas vivinas cando cheguei ao rural, non? A un pobo como Carballo, por exemplo, pois non sei, cousas que eu non tiña interiorizadas aún, non? Porque sí que falaban galego, pero bueno, chegar a un establecemento público, escoitar que todo o mundo fala galego, e de repente chegar ali, bons días, ai, hola, que tal, que deseaba? O sea, como cambian, son dúas palabras, que chip lles meten na cabeza a xente para entender
que bueno, que eu estou nese proceso, non sei, hai unha cousa, hai cousas curiosas, non? Ou entrar nunha ferrataría e hola, podesme, si, sí, quería unhas luvas de coiro. Mas que? Uns guantes de efectivamente, uns guantes, o sea, todos esos procesos vivinos de maneira, pois non sei, pois con moito cariño, non? E despois tamén a vida da aldea, non? Que eu creo que a cultura popular, a esencia máis propia que temos nós, non? Aldea, e como a lingua, como eu que escapaba do meu avó cando me contaba esas historias, pois andaba detrás das señoras, non? Coas libretiñas, escribindo pois, os topónimos do lugar, as palabras para asocialas, e cousas tan curiosas como cunha vella, pois, xa chega unha vez, onde le baches os facos? Os facos, os que? Nos na casa temos dúas ponis, bueno, non sei dicir poni ou... Son unhas ponis así barrigudas, a verdade que son moi bonitiñas non son, non? Pero a verdade que fan un traballo impresionante. Eu nunca escoitei esa palabra, pero bueno, polo contexto entendín. Sí, levei nos pachousa de non sei que, tal. E eso de chegar a casa e ver a palabra, tal, buscar no dicionario, facos, definición de facos, cabalo, pequeno e ruín, me cago na bella, o sea, ese coñecemento increíble, non? Que ten a xente, é a palabra exacta, o sea, canto queda por coñecer, non? Por a nosa parte. Outra cousa curiosísima tamén na aldea, de achegarme a Marquesiña, as Marquesiñas nas aldeas, por se hai algún millennium por aí, ali non paran os buses, non paran nin Dios, sirve para cubrirse, pero é un centro de información masiva que río me eu do WhatsApp, do Telegram e María Santísima. E aí escoito falar a dúas veciñas e comentan unha a outra, lembras cando éramos pequenas, non sei que tal, na súa mocidade, cando unha persoa estaban contando que imaba salir no lugar, subían a nosa casa, a casa dos meus avós, porque meu avó era a persoa que apagaba o lume ali. E eu, cando escoitei eso, que nunca escoitara na miña casa, pareceu-me unha cosa tan bonita que simplemente por iso paga a pena estar aquí contando algo, non? Como certos engranaxes da nosa vida, non? Como esa enerxía flúe, non sei, cousas que realmente son verdadeiramente bonitas. Bueno, miña intervención gustaríame que a sentisen como tal, pois, persoas que estaban ou que están na mesma situación que estaba antes, non? Que teñen ese amor á lingua, o galego, a nosa cultura, a nosas raíces, e non se atreven, non? Non se atreven a falar o galego, a dar o paso. E eu, dende aquí, lles pediría que sexan valentes, non? Que non pensen que os seus fillos sí que van a levantar isto porque estudan na escola, etc., etc. Os seus fillos non teñen os referentes que tiñamos algúns, non tiñan esa aldea, non tiñan esas partidas de bar na cantina, non tiñan un montón de cosas, se necesitan referentes como a nós, inda que peiteemos canas, inda que seamos maiores, necesitan ese tipo de referentes. Por lo tanto, que sexan valentes e que se animen. E, sobre todo, un pensamento, non? Si somos quen de cambiar a lingua, que non seremos capaces de cambiar, non? Nesta vida. Nada máis. Moitas grazas. Ben, hai futuro, mas non moito en esta gá senlleira que estamos tan contenteles de ter compartillado con as vóscolas e con Estivo, os vóscolos. Ben, levamos 3 horas e pico falando galego, quer decir... ¿no? Xa, mira, xa soamente, Arturito, con que unha persoa saia hoxe desta xa falando galego, caramba, xa, pois... que non teremos ¿non? Atinxido, non? ¿Eh? Claro que sí, hombre. E mira, estas 3 horas non las quita ninguén. ¿No? Están faladas en galego y ya no se faló. Ya quedan, claro. ¿No? Ya quedan faladas. Ay, bueno, debe ser verdad. Debe ser verdad de que sí. Bueno, en rematamos. Foi un megóstele moi meirande. Queremos engrandecer a coordinadora de equipas de normalización
lingüística, por en acordarse de os nos colos e insistir para que estivéramos en aquí, que nos reconciliáramos, ¿no? De feito, voy a dar unha aperta a Arturito en demostración de que todo vai ben. Aí estamos. Por certo, que foi unha fonra, se digo, a nivel persoal, eu quero dicir que foi unha auténtica fonra. Tamén quero dicir que hai que felicitármonos os nóscolos de que todo teña saído tan ben, non? De feito, había moita preocupación hoxe polo que puidese acontecer aquí. Está o presidente Pedro Sánchez con Marlaska en Madrid, ahora mesmo en Moncloa, seguindo todo o que está acontecendo aquí. Pero bueno, parece ser de momento que non teñen queixa, non? En fin, que imos a enxergar o reito final, non, desta gá. Por iso imos cantar unha cantareliña que para nós é moi especial. De feito, pensamos que non é a nosa mellor canción. De feito, a canción non é moi boa, non? Pero ten unha virtude e é que chega ao corazón, porque o corazón, honestamente, non sei se ti, Suso Pián, estás de acordo, é o órgano máis importante. Bueno, perdón. É un dos órganos máis importantes, verdade? E que sería do mundo se a xente non tivese corazón, verdade? É que todo mundo ten corazón, todo mundo ten cando menos un corazón, non? Incluso con de Roa, que decían que era tal e tomba, e tiña o seu corazón. Dicían que Pol Pot, vos sabedes quen era Pol Pot? Sí? Son moi xovens. Pois dicían que Pol Pot non tiña corazón, era un... señor malo. Un señor moi malo. E de que morreu? Dun ataque ao corazón. Todo mundo ten un corazón. Pedro Sánchez ten un corazón. Bueno, Pedro Sánchez, él, non sei se non pensa que ten dous ou tres. Está ahora mismo en ese momento, está arriba. Pero... Pero todo mundo ten un corazón, así que esperemos que vos chegue. Esta cantareliña, en a de Virto, que ten un baile de verán, un baile. Así que vos animos vos a que non esteades demasiado empretados en a cadeirola. Que movades as cadeirolas. Porque en quizáibes vos ides impungir de pé e bailarexar ao ritmo desta cantarela. Imos de cote, Suso Pián. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón. Teño ganas de votar ao Popular, Partido Popular, pois xa hai telefonía no rural. Ai, no rural, e debe ser verdad, e debe ser verdad, e debe ser verdad o que conta TVG. E debe ser verdad, e debe ser verdad, e debe ser verdad o que conta TVG. Atención todo mundo a Arturito. E imos, como non podía ser doutro xeito, os córpolos en pé. Veña, decote, imos decote. Córpolos e as córpolas tamén, claro, en pé. Porque como non podía ser doutro xeito, esta cantaliña dobrante tamén o seu baile. E é moi sinxelo e quero que o fagades con os nóscolos. Hey. Un pasiño pa diante e outro para atrás. Galicia. Un pasiño pa diante e outro para atrás. Galicia. Un pasiño pa diante e outro para atrás. Galicia. E a tea dos teus soños non se move. Todos. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción non é moi boa, pero chega ao corazón. Teño ganas de votar o... Popular, Partido Popular, pois xa hai ate cultura no Gaiás. Ai, no Gaiás, e debe ser verdad, e debe ser verdad,
E debe ser verdad o que conta TVG. E debe ser verdad. E debe ser verdad. E debe ser verdad o que conta TVG. Atención, Arturito. Atención agora, porque esta cantareliña, como non podía ser de outro xeito, ten o seu baile especial, e este baile, como a bon tema do Brand, tamén ten o seu movimento sexy. Brazos en outo, outro brazo en xerra. Hey, hey, hey. Cintura cara abaixo. Cintura, Caravaggio. Cintura, Caravaggio. Cintura, Caravaggio. Esta canción, esta canción, esta canción, esta canción. Non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción, esta canción. Non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción, esta canción. Non é moi boa, pero chega ao corazón. Esta canción, esta canción. Non é moi boa, pero chega ao corazón. Ole pot, ole pa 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 pa. Grazañas, deica máis. Foi un megóstele moi meirande. Sí, un momentiño. Non sei se queredes aliscar, non? Pero que nos acaba de dicir a organización que queren un peche do acto, non? A altura, sinto, das circunstancias, non? Hoxe estivemos aquí xa a falar pues, tres horas e pico en galego e isto hai que poñerlle o broche que merece. E non me refiro ao broche unha estreleira, un pin, no. Refírome ao auténtico, como digo en Portugal, a cereixa no topo do bolo. Hai que interpelar esa cantareliña que, evidentemente, nos fai senlleiros e únicos no mundo. E en por iso que imos interpelar esa cantarela que lle pon música aqueles versos do gran poeta, non sei se recordades, Eduardo Pondal. A boa, a de verdade, a de o cuñolo... O da autonomía, non? A autonomía, Non sei se recordades. Autoño nostra, non sei porque non lle chaman, non? Aquela cantarela que dicía, bueno, que din rumorosos, na costa presente, o rayo transparente, do precio do luar, que fermosos versos, e que curioso que xa daquela había luar. Que por certo, sí. Esto é unha letra de... Val, non? Aquí hai moitos profesores de galego, non? Que é de Ponteceso, non? Sí, ata onde sei. Era de Ponteceso, sí. Que dicían que nunca entendín aquela cantareliña que dicía para ser de la ciudad Pondal, non? Sí, Ponteceso tampouco... Ponteceso, non, non é de tanta cosa, tan grande, non? Ben. Pues ben, imos a interpelarse que logo como despedideira deste fermoso LG por 15 se dice así, non? Imos a pechalo co interpretación do himno galego. Podedes interpelalo como que irades, coa man no peito ou no peito dos vosos compañeiros, como vos eixa vos máis claro. Cómodo. Os que estades aquí, claro, porque os que ides conducindo, pois... Mellor que non vos poñe. Sí. Ben, e entón, non sei se recordades todos a letra e a melodía. Imos, por tanto, enxergar, por favor, Suso Pián... Íspome, sí, ¿no? Bueno, que siempre esto, recuérdame cuando facíamos a xira de liña, cuando estivemos en Portugal, ¿no? Que íbamos a calquera sitio y nos decían, obrigado, muito obrigado, ¿no? Sí, sí, obrigadísimo, ¿no? Y mira, ois, Fabián, también hay que aproveitar que non todos los días temos en primeira fila un dermatólogo, así aproveitar, ¿no? Tamén che digo que eu teño unha pel
Muy soñadora, son dermatítico utópico. ¿Quién quiere tableta de chocolate habendo culán, eh? Claro que sí. Iremos de cote. Imos de cote. Poñedas máis no peítolo, por favor. No peítolo que quiera. E que soen xa os primeiros acordeles e xa poñemos punto final a esta fermosa gá. Suso, métele brisa que se vea que negociamos con Pemex. Que dinos rumorosos na Costa Verde sente. O rayo transparente, o rayo transparente do prácido luar. Que din as altas copas hai de escuro a lume arpado. Hai coseu ben compasado. Ai monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros. Con fin dos verdes castros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non desas que se vento hai da enxuria rudo en cono. Ai espereta do teu sono, ai fogar de Breogán, fogar de Breogán, fogar de Breogán. Fogar de Breogán, fogar de Breogán, fogar de Breogán. Pero atención, Fabi. Porque me acaban de chamar da Consellería de Presidencia para dicirme que si non cantamos a segunda parte non é himno. Ímolo. E como era, guates? Os voces generosos a nosa voz entende. E con arroubo atenden, e con arroubo atenden o noso rouco son. Ai, soy os ignorantes, ai, é félidos e duros, imbéciles e escuros, ai, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das cidades. Que as vosas vaguedades, que as vosas vaguedades, cumprido fin terán. Pois son de quer xigante, hai a nosa vos pregoa, hai a rede son da boa, hai na son de Breogán, na son de Breogán, de Breogán, na son de Breogán, de Breogán. Viva Galicia! Deica máis. Deica máis.